Gracias, presidente. Pois este é un tema complexo que sempre representou dificultades nas organizacións políticas, sindicais e mesmo nas organizacións feministas. É un antigo debate, máis non por antigo e máis non por difícil hai que abandoalo, porque mentres aprazamos e non abordamos o tema, pois milleiros de mulleres e nenas son obrigadas a prostituirse. Son explotadas, son tratadas, son vítimas das mesmas mafias que agora ven computados os seus millonarios beneficios no Producto Interior Bruto do Estado Español. A iniciativa é moi extensa, dende este grupo quixemos emendar alo menos as partes que nos parecían máis importantes, porque temos profundas discrepancias co concepto de prostitución, con algúns aspectos da iniciativa. Non consideramos que a prostitución sexa un traballo, non se vende a forza de traballo, véndese o corpo en sí. Pero, con todo, oxalá estivésemos en disposición de estar dando nesta Cámara ou en calquer outro sitio este debate. Oxalá o debate fose tan só teórico. A realidade é que, como mínimo, e como xa dixo a propoñente, segundo os propios datos das ONGs e da propia policía, como mínimo, o 90% das mulleres que exercen a prostitución no conxunto do Estado e en Galicia faino de xeito obrigado. E case a totalidade son vítimas, o 94%, de trata de persoas. Así que, o gallá estivésemos nese outro punto do debate. Nin siquiera no caso das mulleres que presuntamente exercen a prostitución de forma voluntaria existe tal voluntariedade. E así o denuncian tamén os colectivos que están a comparecer na Comisión de Igualdade. A crise, que ademais ten responsables, como xa se dixo, aquí foi a que empurrou algunhas mulleres españolas e galegas a ter que prostituirse. Non porque queiran, senón porque necesitan alimentar os seus fillos, as súas familias ou subsistir. Non hai liberdade na prostitución, non é un emprego, senón que as mulleres se ven abocadas pola pobreza. Primeiro, porque son mulleres, e segundo, porque son pobres. E no caso das mulleres explotadas e tratadas, ni siquiera iso. Entendemos imprescindible que estas mulleres podan ter acceso á condición de residencia por motivos excepcionais, e así o poñemos na nosa emenda, porque senón será imposible que poidan acceder aos dereitos básicos e dereitos humanos. É imposible se administrativamente non son regularizadas. Consideramos que non é exactamente adecuado instar a Inspección de Traballo a que revise as contratacións, non porque non existen algunhas, en da que aí temos discrepancias, sino porque a meirande parte das mulleres en situación de prostitución non están contratadas, son explotadas, son tratadas e habitualmente eso non se produce. É certo que hai algunhas persoas con certos contratos, por exemplo, de camareras nalgúns clubes, pero non é o máis abondoso. E entendemos que non é responsabilidade da Inspección de Traballo, probablemente sí da Administración de Servizos Sociais, intentar interactuar con esas mulleres en prostitución para informalas dos seus dereitos e intentar traballar para que abandonen esa situación. Non existe agora mesmo neste instante unha representación das persoas traballadoras do sexo, como di a iniciativa. Entendemos, como xa se plantexou nunha iniciativa que, por certo, o Partido Popular votou en contra, que non se pode seguir financiando os anuncios de prostitución nos medios, que denigran, que facilitan o negocio dos proxenetas, das mafias e que facilitan o tráfico de mulleres. Entendemos que, e así queda reflexado nas emendas, non se pode penalizar as mulleres prostituídas e sí se debe penalizar aos tratantes e aos proxenetas. E dotar, obviamente, tamén opoñemos aí por escrito, a Fiscalía, Forzas e Corpos de Seguridade, para que poidan actuar contra a trata e contra as mafias. Que ninguna muller, dicía ao principio, quere prostituirse de motu propio. É simplemente, como dicíamos de entrada, é que as mulleres son pobres ou as mulleres atópanse nunha situación que non teñen outra saída. E, polo tanto, solicitamos un plan integral real, con opcións de emprego, con opcións de vivenda e con opcións de formación, para que realmente as mulleres poidan abandonar esa situación, porque sin vivenda e sin emprego, obviamente, non teñen outra posibilidade. E, obviamente, acceso á sanidade pública. Non me dá tempo a todas as medidas, así que vou rematando
Segundo os estudos que máis recentes, os que temos sobre a mesa, aquí falaba dun 30, un 40% de homes en todo o Estado e tamén en Galicia acudiron, alo menos alguna vez, a un servizo de prostitución. Un 40%, hai 47 deputados nesta Cámara. Extrapolen, fagan o cálculo e miren caro do lado. E remato xa citando as declaracións dunha vítima de trata publicada primeiro no País e logo recollido no libro das profesoras Águeda Gómez e Silvia Pérez, dirixidas a ese 40%. Remato xa. Parabéns, están enriquecendo as mafias. Gracias a vostedes, milleiros de nenas e mulleres neste momento están secuestradas para que vostedes poidan ir a desfrutar como queiran. As mafias as conseguirán de todos os tamaños, altas, baixas, loiras, brancas ou morenas. Por Deus, son seres humanos, son nenas igual as vosas fillas, son nais igual as vosas nais, irmáis, tías e aboas. E, por suposto, son tratadas e explotadas. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señora Solla.